¿Estás interesado en obter algún título de AFP básica? Ven e infórmate en Oyer Baldo Arma de Chantada sobre o título profesional básico de servizos administrativos ou de mantemento de vehículos. Se tes ou vas cumprir 15, 16 ou 17 anos no inicio do curso, se tes cursado 3º de ESO ou excepcionalmente 2º de ESO, ou se es maior de idade e non tes título de AFP nin de ESO, tamén podes acceder sempre que existan prazas libres. Infórmate e inscríbete na nova formación profesional básica na comarca a través do IES Baldo Asma. Dentro das escolas deportivas de Chantada tamén hai que falar de tenis. Dende os 6 anos ata a idade adulta hai rapaces xogando ao tenis na vila nas distintas categorías por idades. O monitor de tenis achegounos hoxe ao mundo do tenis en Chantada. Os máis pequenos tamén teñen a súa propia liga. Aquí o que facemos é que todos os rapaces veñen ás escolas de tenis e están competindo todos os días. É dicir, facemos os ejercicios básicos do día do que nos toque e despois compiten como mínimo media hora, donde teñen unha liga e cada un vai sumando os puntos e ao final do ano, que máis puntos ten, pois é o primeiro, o segundo, o terceiro, o cuarto, pero todos teñen puntos. Cantos días veñen a semana? O mínimo que veñen son 2 días a semana e 1 hora cada día. Despois os que non van a ningún outro deporte, pois se non hai problemas de quórum nas clases, poden vir 3 días a semana. Cando os rapaces se afianzan neste deporte e demostran que queren competir, é a hora de que o fagan fora do circuito local. E chega o momento de federarse. Empezamos participando sempre no Campeonato Galego por equipos. Non o facemos todos os anos porque a veces non hai rapaces suficientes para poder competir. E aquí estes rapaces que estaban ahora, que acaban de rematar a súa clase, que estaban, son os benxamís, hai bastantes rapaces, contanos máis ou menos cantos. Sí, pois esta é unha das clases pois que este ano houve moitos rapaces, non? Quizá que pois, o mellor para o tenis habría moitos nunha clase. Cando estamos aquí na pista de tenis, pois non temos problema, porque como temos tres pistas, facemos grupos e non teñen problemas. Cando vamos ao pabellón porque chove, pois así que nos encontramos un poquinho máis apretados, pero bueno, esta clase concretamente pois, ten 16 alumnos. A media de tenistas nos 22 anos das escolas deportivas de Chantada ronda os 100 inscritos en cada tempada. A cantidade é importante porque comparado, por exemplo, con outros sitios como pode ser Lugo ou Orense, as escuelas non suelen ter tanta cantidade de rapaces, non? Tamén hai que dicir unha cousa, equipos só teñen unha onde participar, ao mellor en Lugo poden ir a outros clubs privados, equipos é a municipal a que funciona, pero incluso na municipal de Lugo, se comparamos con Lugo que é capital, e ali o monitor que está ali traballando, pois a mín dime que ten entre 150 e 200 rapaces ao ano, é dicir que pois, nós temos un número moi bon de rapaces. Agora está rematando o curso. A clausura das escolas deportivas será o vindeiro 24 de xuño, pero os tenistas poden seguir en activo durante o verán, época na que tradicionalmente se impulsan varios torneos. Descansamos pois unha semana ou dúas e a partir do 15 de julio volvemos a arrancar co que é o verán. No verán normalmente o que facemos sempre é torneos, e competicións dos que viñeron durante o ano pasado ou os outros anos, como este ano non viñeron, e teñen vindo ao tenis. A actividade do verán é aberta e non é preciso ter participado anteriormente nas escolas deportivas para ingresarse no grupo e nas pequenas competicións de verán. É habitual que se unan deportistas de Taboada e Carballedo nas datas estivais, pero tamén durante o ano e tamén adultos de Escairón ou de Rodeiro, por exemplo.